Bos días a todas todos. Imos, neste caso, a esta rolda de prensa, na que imos presentar o programa de Entroido, non? Que imos celebrar despois dese ano, neste caso, de parón por mor da pandemia. Con todo, e polas distintas circunstancias, vai ser un programa reducido e adaptado, obviamente, o que nos está a marcar esta evolución desta crise sanitaria, non? Se ben é certo que todos somos conscientes de que as cifras desta sexta vaga xa foron descendendo no momento en que tivemos que tomar a decisión de como organizar, neste caso, as primeiras festas que había, non? E ainda estábamos no peor da mesma, un número de contaxios que neste caso xa non contábamos ver nestas alturas, non? Por este motivo foi o que decidimos neste caso a renunciar sobre todo ese tradicional desfile do martes de Entroido, tamén neste caso esa festa infantil que se facía na sala Capitol, onde estaban, neste caso, todas as nenas e nenos, e tamén, previamente, o falamos con distintas asociacións que soen participar, sobre todas as asociacións da nosa cidade, e nos indicaron que non tiñan nada preparado e que non iban a facer por mor desa incerteza reinante que había en ese momento. Obviamente, iso require ese traballo previo de ter que estar xuntos facendo os traxes. Entonces, foron eses dous motivos principais, non? Por lo tanto, non haberá ese desfile, pero si outras das citas xa tradicionais do Entroido compostelán, comenzando neste caso polo desfile do Meco, que será o sábado 26 ás 8 da tarde. A comitiva, como é tradicional, pasará pola Rúa Nova, Rúa de Vilar, chegará á Praza de Toural, onde o Meco quedará presidindo as festas ata o día 2 de marzo, dende o Pazo de Vendaña. A subida ao Meco, o Pazo, virá acompañada ao cargo dese pregón que o fará Virus e Vacina, que son as persoaxes, non? Interpretadas nese caso por dous actores, Lucho Penabade e Mónica García. Neste caso, xa de ver algunha actuación de Mónica García é un auténtico terremoto. Entón, a xente neste caso que acuda ao Pazo de Vendaña o vai disfrutar, non? Indicar xa que ese mesmo sábado, pero pola mañán, haberá no Espazo Apego do Ensanche un obradoiro impartido pola Asociación Semente Compostela, na que os máis pequenos poderán aprender a facer o seu propio chapeu de xenerala. A actividade que está pensada para os máis pequeniños, de 3 a 8 anos, é de balde, pero obviamente necesitas esa inscripción previa na dirección de lingua.santiagodecompostela.gal. Ese mesmos días, 6:30, a agrupación folclórica Colexiata de Sar percorrá as rúas de Santiago dende a Praza Rosa ata a Praza de Cervantes, amenizando a veciñanza con músicas e cantares da comarca compostelán. A día de hoxe, onte pola tarde, a día de hoxe mandaronme, neste caso, un correo, porque tamén querían rematar ali en Cervantes, con un pequeno encontro de xenerais de Ulla. Estamos vendo a ver como encaixamos, me imagino que sí, que será unha oportunidade tamén en Cervantes para ver ese atranque tradicional, non? Os pasarrúas continuarán domingo, luns e o martes. O domingo 27 a festa correrá a cargo dos conformistas de Conxo, que entre as 10:30 e as 13 horas se deixarán ver e escoitar por Conxo, por o ensanche a zona Abella. Ás 12 horas os títeres Cachirulo levarán as xeneralas da Ulla á Praza do Toural, e á mesma hora poderemos gozar da actuación de rúa, neste caso a cargo do grupo de Latexio Percusión, que será na Praza Roxa e na Alameda. Ás 12:30 no casco histórico van nos visitar, neste caso, os entroidos de Vilariño de Conxo e de Santiago de Arriba, neste caso son da zona de Chantada. Xa pola tarde, ás 5:30, na parroquia do Eixo,
pois acollerá pois o desfile de xenerais de Ulla e máis o coro de Bonito, que rematará neste caso nos atranques dos correos xenerais pois ás 19 horas no campo de Santa Lucía. Dicir aquí un pouco que eles tamén mantiveron pois ata o último momento esa dúbida de sair, non sair, como sair, entonces pois buscaron, sí que tiñan ganas, fixeron pois de sair deste xeito, non como outras veces que andaban por máis parroquias, sino concéntrase neste caso na parroquia do Eixo, no campo de Santa Lucía, que é un espazo máis aberto, porque son coñecedores de que obviamente entre todos pois temos que evitar as aglomeracións, non? Previamente dese día, a 6 da tarde, será o turno de mecánica Rolling Van, que estará acompañada pola Asociación Ruliña, facendo o que decíamos, non? Pois eses pasarrúas pola cidade. O luns teremos a actuación da charanga Bebe Máis no casco histórico a partir das 6 da tarde. O martes a charanga Otea comparsa Armatroulas de Laraño. Ás 7 da tarde Cantigas e Agarimo sinalanos os bailes de Antroido de Rúa de Muros e Noia na Costa da Morte. E o mércores 2, pois remata pois este entroido coa queima do Meco, como sempre, na Praza Rosa ás 9 da noite, non? Antes, pois, como é tradicional, o cortexo fúnebre o acompañará dentro do Pazo de Bendañes, ou si, aí estamos todos na obriga, pois, de ir de rigoroso loito, non? Como ben sendo, pois, outros anos, non? Este programa complétase pois cas distintas actividades de entroido que preparan os centros socioculturais con unha xornada festiva o día 5, sábado de piñata, onde teremos ás 12 horas teremos pois ese atranque das Generaliñas. As crianzas irán ataviadas como xenerais de Aulla, cos seus cabaliños de pau, percorrerán o casco vello dende Santa Clara ata a praza de Cervantes cun desafío pois rimado. Acompañará a comitiva pois a Choqueira. Ese mismo día tamén ás 12, pero en Conxo, as comparsas do barrio botarán regueifas, coplas na Plaza Aurelio Aguirre, con entrega de premios, neste caso, as mellores disfraces de sombreiros, concurso de fioas e orellas. E por último, neste caso, xa a 7 da tarde dese último día do sábado 5, volveremos a disfrutar dos entroidos rurais en Compostela, neste caso, pois a cargo do grupo de baile e música tradicional Brincadeira. Si que nos gustaría, neste caso, pois agradecer o esforzo a todas as entidades, a agrupacións participantes, porque son momentos complicados, sobre todo porque require moito esforzo, moito traballo, obviamente, pois outros anos pois era algo que xa viñan preparando mellor dentro do mes de setembro, outubro para de cara pois estar o entroido. Esta vez obviamente non puideron por as circunstancias que xa todo falamos. Por miña banda nada máis, solamente agardar pois que a xente participe neste caso vendo estas distintas actividades que hai, pois guardando distancia, evitando aglomeracións. Isto ainda está aí, ainda que obviamente pois moito mellor, é que agardo que este sexa o último entroido de telo que celebrar, pois neste caso máis reducido e sempre con limitacións, non? Eu neste caso como responsable de festas estou desexando poder organizar unhas festas sin ter que ter pois ningún tipo de limitacións ni restriccións, e o gallá pois que a próxima cita, que é xa aí en maio, pois poidamos neste caso pois a celebrar unha ascensión como todo queremos, por todo, non? Por o esforzo que require de todo tipo, tanto humano como económico, e sobre todo neste caso por toda a veciñanza, porque estamos todos deseosos de poder asistir a concertos, atraccións, o que había algo tradicional, pois con toda a normalidade. Por miña banda, nada máis. Unha pregunta llamaste desto pola reunión antiga cos praceiros e praceiras, bueno, pois un pouco saber cal é a conclusión a que se chega, cal é a resposta que se lle vai a dar, eles querían que se ampliara o prazo, non sei como foi a solventar. Sí, sobre todo tivemos pois neste caso pois a xuntanza co alcalde, que neste caso ca xerencia e con dos representantes
da praza, o presidente da asociación, neste caso María de Asuca, e máis o presidente da asociación Moncho. Obviamente sabemos que todos os procesos de penalización son complexos, complicados. Todos somos conscientes de que aquí había un obxectivo, que o primeiro obxectivo obviamente é preservar a única porta que temos de entrada, neste caso, pois na nosa cidade, como é a porta de Mazarelos, e pois vamos valorar, neste caso, distintas achegas que eles nos fixeron con relación, pois, neste caso, incrementar, o mellor si pode ser prazas de hora, o horario de hora, ou incluso tamén aumentar, neste caso, pois, o horario de carga e descarga. Decir, porque temos datos que realmente a rotación destes días está funcionando realmente ben. Sorprendennos os datos do sábado, onde nesas prazas que hai, pois houve máis de 100 coches que estiveron flutuando, que era un pouco o objetivo que se buscaba. Tamén decir que, obviamente, son importantes eses vehículos, esas 100 persoas, por así decirlo, que acudiron aí, pero máis importante tamén é decir de que nos últimos 2 meses estamos movendo máis de 1000 persoas que neste caso están facendo a parada de autobús pola mañán na Praza da Virxe da Cerca. É importante tamén o dato de decir que o aparcamento de Belvís está habendo máis de 350 vehículos que están no aparcamento. Xente que non quere dicir que toda esa xente vaya á praza, non, pero sí dicir que obviamente a praza non vive única e exclusivamente desas prazas que hai aí de hora, non? É moito máis, os distintos aparcamentos teñen xente, vai moita xente a pé, vai moita xente en autobús, pero, bueno, volvo a dicir, o objetivo básico, primordial, era de peonalizar Mazarelos. Coidamos que a xente se ten que acostumbrar, ten que mudar algunha serie de hábitos, pero coidamos que é o mellor para todos. Sobre todo eso, o que dicíamos, non? Recuperar ese entorno, recuperar ese entorno universitario nesas dúas facultades que hai, donde realmente días vos podes estar pola tarde, hai a xente, o estudante, estando na rúa, e sobre todo eso, disminuir o tránsito que estaba sendo enorme en Mazarelos e preservar a porta. Tenían que ser hasta as 11 horario de carga e descarga, non sei como quedou ao final, entonces... Ímolo estudiar, de momento está hasta as 10:30, había unhas zonas onde realmente xa estaba de carga e descarga para eles que estábamos falando ao final da rampa, que estábamos a falar de que estaba das 8 da mañán hasta as 3 da tarde. Nos falaron que hai produto fresco como pode ser peixe, leite, que o mellor podíamolo ampliar, neste caso poñer desde as 6 da mañán. Non nos parece descabellado, ao contrario, é fácil porque xa é unha zona para de carga e descarga. O que si temos que ser todos conscientes é que iso ten que ser en beneficio de todos. Os praceiros, os primeiros que obviamente teñen que deixar a súa carga e despois levar, neste caso, os distribuidores, os vehículos para outros lados, algo que sabemos que por parte de algúns non estaba sendo acontecido, e obviamente deixar esas plazas en sí de rotación que as deixen para os clientes, que era algo que tampouco se estaba a facer, non? Que tamén tiñamos algúns casos que sabíamos que esas plazas, ao mellor, neste caso, algúns preferían pagar a súa multa de 6 euros e pico por hora e deixar aí o coche sin rotar, e non. O objetivo, obviamente, e penso que é polo ben primeiro deles e polo ben de incluso a xente que queira utilizar o seu vehículo, non? Onde que eu, obviamente, animo a xente que utilice, neste caso, os aparcadoiros, que utilice o autobús, ou, sobre todo, que é o que máis me gusta, é que a xente vaya a pé, non? Porque é un luxo poder ir ao centro de Santiago nunha praza de abastos a pé, non? Ademais, tendo un servicio como ten a plaza, non? Que podes deixar en consigna, xo levan á túa casa, potenciar eso, ou, sin embargo, por eso, pero era o que falábamos, non? Os procesos de peatonalización, mentras non se vayan acostumbrando, sabemos que xeneran polémicas, son complicados, pero agardemos que todo vaya por bo desenvolvemento. Sobre mobilidade, preguntar polo tema do plan de sendas peonistas e ciclistas da Xunta, por Javier
ten un plan de mobilidade alternativa e que non está preparada para o futuro. Non sei que lle responde. Bueno, un pouco xa o que respostou neste caso pois o meu alcalde onte, non? O plan de mobilidade sí que o vai haber, neste momento pois está a piques de saírse a contratación, pois xa había un donde irán incluídas, me imagino, pois este tema das sendas peoníns. E logo dicir que, obviamente, o que presentaron, pois, realmente están a falar co mínimo que tiña que facer, neste caso, a Xunta de Galicia, ou neste caso, pois, o presidente da xestora do Partido Popular, era realmente, se se fai a través da Xunta, era que se está a falar de vías municipais, quen ten competencia nesas vías municipais, pois é o Concello de Santiago. Quen ten competencia neutras vías desas sendas que presentaron, que é de fomento, pois o mellor xa é o Estado. En mínimo, pois ter ese diálogo e non presentar algo, e realmente aquí xa hai un traballo feito, porque sabemos que hai certas sendas peonís xa que se están desenvolvendo, outras que están xa en proceso, como son a da Gracia, que xa no POS aprobou, me imagino que poderá sair tamén o que é a Senda Verde, e sí que tamén pois está prevista pois o unir o Milladoiro, non? Listo.